O areal de San Francisco en Louro volverá a lucir este ano bandeira azul. É xa algo habitual nos últimos anos. Trátase dunha das praias máis concorridas do municipio. E dende o Concello destacaron a importancia de poder contar unha vez máis con este distintivo. Garantía de calidade de prestación de servizos. Para o Concello supón o recoñecemento sobre todo á área de medio ambiente, que fai un traballo impresionante cada ano no mantemento das condicións medioambientales desta fermosa praia, non? É unha das mellores praias que temos no Concello, leva anos sendo recoñecida con este distintivo bandeira azul e a verdade que estamos moi contentos e satisfeitos de poder manter este distintivo que non é fácil e non é doado, porque efectivamente as persoas que se queren achegar á praia saben que o feito de ter unha bandeira azul lles garantiza uns certos servicios e unhas condicións medioambientales da praia, entón veñen con seguridade e garantía de saber que van a estar nunha praia nunhas boas condicións. Ademais, a alcaldesa María Xosé Alfonso sinalou que dende o Concello séguese a apostar por mellorar as súas prestacións e servizos. Este ano coa adquisición dunha segunda cadeira anfibia para poder ser empregadas por persoas de mobilidade reducida. Este ano, ademais, acabamos de marcar unha silla anfibia para persoas con problemas de mobilidade que estamos agardando a recepción, simplemente está xa encargada, só falta que nos chegue, nos parece unha importante novidade para esta praia con tantísima afluencia. A pesar de que San Francisco é sen dúbida un dos areais estrela do municipio, o será que recibe cada verán a máis cantidade de bañistas, o equipo de goberno non descoida tampouco o resto de praias existentes no municipio, existindo a posibilidade de que en vindeiros anos poidan optar tamén a este distintivo. Sí, a verdade que se fixo un esforzo importante en que estiveran os areais en boas condicións para recibir os visitantes. Xa en Semana Santa estiveron perfectamente limpos e dispoñibles, non todos, porque naquel momento era imposible, porque o persoal do que dispoñemos non é como no verán coa brigada de praias, pero sí que se fixo un esforzo importante e houve máis praias que nunca no Concello de Muros en perfecto estado de limpeza, por exemplo, para acoller as persoas que nos visitaron. E agora de cara ao verán igual, non? Fíxose un esforzo importante en que estiveran en boas condicións limpas. Agora si xa todas as praias do Concello están en moi bo estado para acoller a todas as persoas que nos queren visitar. E hai algunha que non ten bandeira azul, pero que agardamos que a teña en breve, cando rematen obras no entorno, nas cercanías, obras de saneamento que nos van a permitir ter mellores datos da calidade das augas sobre todo, pois agardamos en breve poder contar con algunha bandeira azul máis.